Esta é a imaxe que presentaba o mapa da Axencia Galega de Emerxencias hoxe ás 6:30 da tarde. O temporal atravesa Galicia e a nosa comarca non se libra xa que estaban activas incidencias nos 3 concellos. Saímos para comprobar que a cousa non era menos e podemos afirmar que choveu e chove moito, vendo o caudal que levaba o río Asma ao seu paso por Chantada. Este tramo do paseo por debaixo da Ponte Nova estaba xa cortado e o río presentaba este aspecto, moita auga e moita corrente. A Axencia Estatal de Meteoroloxía activaba hoxe o nivel amarelo na provincia de Lugo por choivas e vento, e as prediccións cumpríronse. Para mañá segue activa a alerta pero solo por vento. Parece que as fortes choivas irán remitindo, pero baixarán as temperaturas, e en zonas ante este panorama aconsellámoslles que se teñen que conducir ou sair á rúa teñan moito cuidado. Na tarde de hoxe a Xunta activaba o Plan Especial de Protección Civil ante o risco de inundación na comunidade. Informaba que estaban avisados todos os medios locais para que estean dispoñibles, así como outros medios de ámbito supralocal, como os bombeiros comarcais e a Policía Autonómica, entre outros, así como a mobilización do Grupo de Apoio Logístico da Axencia Galega de Emerxencias, para actuar naquelas zonas onde os medios locais se vexan desbordados. Ademais, estáse a facer un seguimento continuado coas confederacións hidrográficas, Augas de Galicia, AEMET, Meteo Galicia e os concesionarios de embalses, para coñecer o estado actual na nosa comunidade e mobilizar os recursos onde sexan necesarios.